Ola, rapazada, son a letra E. A ver como decides vos E. Veña. Non escoito. A ver, outra vez. Pero non te desforza. A ver, máis forte. Agora sí. Veña, imos ver como se escribe a letra E. Primeiro o E maiúsculo. Comezamos trazando así unha liña vertical por aquí, outra horizontal, logo outra e outra e... Mirade, xa temos o E maiúsculo. Agora imos co E minúsculo. Facemos unha liña así e despois un círculo ata aquí e... ¡Listo! Xa temos o E minúsculo. Xogamos un xogo? A ver se adiviñades que palabra hai detrás deste panel. Empeza pola letra E. Imos ver. A ver por aquí... ¡Moi ben! É un elefante. Elefante empeza e remata por E. A ver se sabedes cantas es ten elefante. Sí, moi ben, ten 3. A ver, agora se adiviñades que hai detrás deste outro panel. Tamén empeza pola letra E. Imos ver. A ver por aquí... Moi ben, é un esquío. Esquío empeza por E. Sabes algunha outra palabra que teña E? Esqueleto, moi ben. Xa coñecedes a letra E.